Cunha viaxe simbólica Lugo-Monforte, no Albia, a plataforma Lugo non perdas o tren volveu pedir a mellora das infraestructuras e servicios ferroviarios. O que pretendemos é concienciar, sensibilizar a sociedade, pois con un problema grave que temos, que é unhas comunicacións ferroviarias tremendamente deficitarias en mercancías, en cercanías, en larga distancia, en comunicación interior da provincia, en comunicación co resto de Galicia, que teñamos transporte de mercancías axeitado, que teñamos cercanías ben comunicadas, é unha palabra, que teñamos un ferrocarril do século XXI, non do século XIX, que é o que temos hoxe. Da estación de Lugo partiu unha comitiva dunhas 70 persoas, entre elas 12 alcaldes da provincia, representantes de grupos políticos, sindicatos e colectivos empresariais e sociais. Como sigamos así, eu creo que en 2, 3 ou 4 anos quedamos sin servicio de ferrocarril. Non? Eu chamame moita atención decir que un viaxe de Lugo a Ferrol que tarde 3 horas e media pois me explica como funciona o tren en Lugo. É certo que somos poucos, pero temos dereito, como a calquer cidadán, a de outro lado, a ter unhas infraestructuras dignas. Lugo é a única capital de provincia que ten só unha conexión diurna con Madrid. Nos sentimos discriminados porque é certo que tivemos unha reunión co presidente da Xunta de Galicia que se comprometera tamén en dotar a intermodal de Lugo e a realidade que 0 euros no orzamento da Xunta de Galicia, vendo como outras capitales de cidade, capitales de provincia, si tiñan orzamentos para as súas intermodales e a cidade de Lugo non. No tren viaxaban unha vintena de persoas, algúns usuarios habituais. El tren en sí está bien, pero el horario es muy poco práctico y además solo hay un tren al día. Es decir, Lugo está incomunicado por tren, ya no solo con Madrid, sino con el resto de Galicia. Tampoco hay moita diferencia, porque básicamente un poco menos de trayecto, pero bueno, ven, mientras siga habendo líneas de cara a Madrid, yo dome por conforme. Na estación de Monforte, o alcalde reclamou a reforma das súas instalacións e a supresión dos pasos a nivel e a modernización do Porto Seco. Para nós o Porto Seco é un pilar fundamental para as mercadorías, entrada e salida de mercadorías de Galicia. Se a vía de Ourense vai ser a vía de pasaxeiros, a vía de Ponferrada a León e a Monforte ten que ser a saída e a entrada de mercadorías en Galicia, por suposto na provincia de Lugo, o que beneficia tamén a capital da provincia. A campaña Lugo non perdas o tren continuará na procura de apoios e coa idea de sacar adiante unha iniciativa legislativa popular a prol do ferrocarril na provincia.